Punto 11, rogos preguntas. Había del anterior, no? Respostas a preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre as obras no entronque de Dr. Fleming Cruz Verde. Esperamos que as obras estén rematadas próximamente. Esta actuación está dentro dun plan provincial que teñen un prazo de execución determinado en función de cada proxecto. En o caso de que este non se cumpra debido ás causas sen justificación, aplicarán os pregos da Diputación e a Lei de Contratos do Sector Público para, de ser o caso, sancionar as empresas axudicatarias. Respecto ao regulamento de uso dos locais sociais, o goberno local preocupase porque os locais municipais sexan utilizados polas asociacións e colectivos betanceiros en igualdade de condicións. Sobre os cartéis habilitados para a colocación de publicidade, o Goberno Municipal incrementou o número de panéis instalados inicialmente para ampliar os espacios destinados a colocar publicidade e así paliar as conductas incívicas que se producen cando algún colectivo ou organización utilizan o mobiliario urbano, tales como marquesinas, farolas ou outros aspectos para este fin. Tan só se desinstalou o panel que estaba diante do Convento das Donas para recolocálo, posto que tapaba os restos da dita edificación respecto ás vallas instaladas na fábrica da luz, o 21 de xaneiro de 2018 comunicouse a propietaria do inmoble que procedese á realización das actuacións de seguridade e protección mínimas propostas e autorizadas pola Dirección Xeral do Patrimonio Cultural de Galicia, establecendo un máximo de dous meses dende a recepción da notificación para a execución desas actuacións de carácter prioritario e a presentación da documentación certificatoria final acredita acreditativa exixida. Sobre inspección do Servicio de Axuda no Fogar, a empresa adjudicataria do Servicio de Axuda no Fogar ten a obriga, a través da súa traballadora social, a realizar cada dous meses o seguimento do servicio nos domicilios e remitirlle aos servicios municipais os informes do dito seguimento. O que constata a inspección é que faltaban no Concello os informes relativos ao seguimento do mes de novembro, pero o seguimento si sí estaba feito tal e como corroboran os servicios sociais municipais. Resposta ás preguntas de Betanzos Novo sobre as sinais de cans e a ordenanza de tenencia de animais domésticos. As sinais colocáronse no seu momento de forma coercitiva e atendendo aos as numerosas peticións veciñais debido a conductas incívicas por parte de algúns propietarios de animais. Con motivo da aprobación do Plan Normativo 2018, xa se informou de que nunha das posibles ordenanzas de nova creación contemplábase a regulación da tenencia de animais de compañía. Respostas ás preguntas do Partido Popular sobre a limpeza viaria no entroido, o goberno local reforzou o servicio de limpeza viaria como se fixo nos últimos anos. Se ben é certo que as previsións de afluencia de persoas o sábado de entroido foi bastante maior que en ocasións anteriores unhas xestións coa xunta para tratar de ceder as vivendas do Instituto Galego de Vivenda de Sol no casco histórico a veciñanza da Ribeira afectada polas enchentes. Hai algunha xestión en firme ou limitaron a unha nota de prensa e unha carta ao goberno galego? Fixeron algún tipo de criterios na liña do que anunciaron? En caso negativo, son conscientes de que están a xenerar unhas expectativas entre a veciñanza que non se están a disposición de garantir? Duas, a Deputación vende aprobar un convenio de 600.000 euros co Concello de Betandos para rehabilitar o pasatempo. Segundo establece, este acordo o Concello ten que corroger o co proxecto que ten que estar aprobado para poder desenvolvelo por un importe de 150.000 euros para contratar o proxecto. Dado que o proxecto fai falla e o convenio leva tempo tramitándose porque ainda non está en marcha a súa contratación, a que agardan? Tres, o pasado xoves durante toda a tarde e a entrada a noite A fábrica situada en Talai emitiu un fume negro e denso Visível perfectamente mesmo desde o centro de Betanzos Que volveu a desatar as queixas de veciñanza de, da, do núcleo E máis dos veciños de Betanzos en xeral Ao parecer, a actividade da factoría desenvolvese te ben entrada a noite Con prexuízo para a veciñanza en ruidos e emisións Cando esta empresa se instalou na antiga fábrica de maderas Betanzos Xa advertimos que non era un serradoiro nin unha empresa pequena familiar e que, polo tanto, non era o lugar máis axeitado para que se establecera unha empresa destas condicións. Cantas inspeccións realizaron para verificar que a actividade de factoría se axusta a licencia autorgada? Teñen pensado solicitar a xunta que realice unha inspección ambiental como pediron para outras factorías do municipio? Catro, o goberno local segue a financiar actividades marcadamente confesionais e colocando emblemas religiosos en edificios públicos nestas datas, malos posicionamentos que o seu partido fai ali onde está na oposición e a pesar do que ao respecto di a propia Constitución. En canto sae o programa destas datas, non consideran que deben respeitar a separación a separación entre igrexa e estado e quinta Hai anos o Concello foi condenado a indenizar a un promotor e expropiar unha estrutura paralizada na Ribeira, onde o goberno do PSOE proxectaron unha zona verde co planche, plan especial de protección e ordenación do casco histórico logo de dar licencia para obras para construir no solar. Pasaron os anos e o orzamento, tras o orzamento, negaronse a poñer os fondos precisos para executar esta sentenza, alegando precisamente a falta de fondos que vostedes dispuxeron e derivan cara a outras cousas. Cando teñen pensado poñer solución a isto? Mais nada. Falta vado de tanzos, non? Eh, un. É consciente o goberno municipal se existe no termo municipal do Concello de Betanzos empresas que non compren de maneira habitual coa normativa ambiental? Duas, As traballadoras do Servicio de Asistencia no Fogar seguen coas súas protestas. Hai alguna novidade que nos teña que comunicar o goberno local a oposición? Nada máis. Moitas gracias. Popular. Gracias, claro, O pasado 5 de marzo o Grupo Popular resistou por escrito onde por escrito onde se solicitaba a Alcaldía que trasladara información sobre a situación actual na que se atopa o Complexo San Roque máis os pasos dados por Concello tras a Comisión de Investigación en pro de resolver esta situación na que se contemplan diversas irregularidades. Rogamos ao Goberno Municipal a que traslade dita información aos grupos desta de corporación e convoque de novo a mencionada comisión. Vecinos e usuarios da rúa Ramón Cabanillas trasladaronos nos derradeiros días o seu malestar polo estado no que se atopan tanto o firme da rúa como as beiras rúas, provocando en certas ocasións os tropezos de peóns. Igualmente trasladan a súa preocupación polo estado de balado metálico que na actualidade cerra esta rúa. Rogamos ao Executivo Municipal a que realice as accións necesarias para revertir o estado actual nesta rúa. No calexón ubicado entre o edificio administrativo de Facenda máis a Igreja de Santiago, levan varias semanas fora do seu lugar de verso mobiliario urbano de titularidade municipal. Contenedores, bancos, rogamos ao goberno local que reubique no seu sitio de mobiliario. Nas derradeiras semanas chegou información sobre a situación que se está a producir cunha gran parte do persoal laboral temporal do Concello con respecto aos seus postos de traballo a hora de incluíros na RPT. Rogamos ao Executivo Municipal a que reúna a maior brevidade posible os grupos que conformamos a corporación para dar explicacións detalladas sobre a situación deste colectivo. Quinto e último, nesta derradeira semana observamos como as empleadas do Servicio de Ciudad do Fogar continúan coa problemática existente que fora motivo de elevar a este órgano plenario varias mocións con respecto ao citado asunto. Cabe recordar que esta situación dá sete de finais do ano 2015 sen que ata o momento se vexe unha clara solución que poda afectar claramente a este servicio do cal e titular este Concello. Rogamos ao Executivo Local a que convoque unha reunión cos grupos da Corporación representación do colectivo de traballadores máis unha representación da empresa concesionaria de dito servicio para analizar as causas e dar unha solución inmediata a esta situación. Nada máis e moitas gracias. Pois non ven, non máis xa sentos de tratar, se levanta a sesión